Que opino dos Terian? De esta xente que parece ser que se autopercibe como animal, hai quen di que non é que se autoperciba e que ten unha conexión espiritual moi forte. A mí o que realmente me preocupan son os gichos que se autoperciben como donos do mundo e que, además de autopercibirse así, actúan como tal, que se permiten cometer todas as atrocidades que lle pasan pola cabeza e ainda encima quedan impunes. Oes, que cousa! E aínda encima, todos os actos que cometen desde a súa psicopatía nos afectan a todas as persoas do mundo. Fíxate, estes non son Terian. Estes son os que terían que ser servidores públicos e resulta que, lonxe de servirnos, o que fan é manipular as nosas vidas coas súas tolemias de psicópata. Pois isto é o que a mí me preocupa e donde eu quero poñer a atención aos outros. Sabedes o que vos dixo? Miau, miau. Que vaya ben. Que boa falta fai.